O BNG de Sanxenxo presentou o seu proxecto Escoés, un circuito de esparexemento que estaría situado no polígono industrial de Nantes. O espazo estaría dividido en dúas zonas, unha cuberta e outra ao aire libre. O edificio converteríase no espazo de congresos e exposicións de Sanxenxo. Este estaría a súa vez dividido en dúas plantas. Na parte baixa realizaríanse congresos, feiras e exposicións, entre outros eventos, situaríase o local de ensaio municipal e crearíase a Oficina de Centro Tecnolóxico de Sanxenxo. Nesa planta baixa tamén vamos a ter unha oficina de Centro Tecnolóxico Municipal. É unha plataforma esencial onde pivote a promoción e estrategia comercial e empresarial para facer de Sanxenxo un referente a nivel provincial. Estamos nunha nova era competitiva e tecnolóxica e toca dar o paso adiante de calidade cara a este tema. É imprescindible diferenciarse e especializarse porque iso permitirá a captación de novas empresas interesantes para o polígono. A primeira planta sería unha gran aula lúdico-educativa interactiva, un espazo dedicado á divulgación e á ensinanza da ciencia e da tecnoloxía. Son salas con distintos módulos de consulta que de maneira lúdica e interactiva, é dicir, os rapaces e rapazas van poder tocar, van poder experimentar coas súas propias mans os distintos principios científicos grazas ao uso da tecnoloxía. Pois falamos de principios químicos, principios físicos, de ecoloxía, de medio ambiente, robótica, impresión 3D, nutrición, cosmos, dende logo hai moitísimas posibilidades. A zona ao aire libre estaría dedicada para actividades deportivas. Teríamos pistas deportivas ao aire libre, especialmente en deportes minoritarios. É dicir, eu creo que xa está bastante cuberto o tema fútbol, polo tanto vamos a apostar por outros deportes ao aire libre minoritarios. O obxectivo do BNG con esta zona de esparexemento é crear un espazo para toda a familia, con actividades para os máis mozos e os maiores. A formación recoñece que aínda non fixe un orzamento do que custaría este proxecto.